O Museo de Pontevedra propúsonos un reto. Foi gravar unha cortometraxe documental dando a conhecer unha das mellores salas. Nesta pequena cortometraxe imos facer un percorrido pola arte rupestre. A historia, as súas particularidades, a súa conservación e a xenialidade dos nosos ancestros. Queremos conseguir que o Parque Arqueolóxico de Arte Rupestre de Campo Lameiro sexa recoñecido como Patrimonio da Humanidade. O pasado 5 de decembro empezamos a nosa viaxe á prehistoria. Cando comenzamos a nosa viaxe á prehistoria? O pasado 5 de decembro, o día que fomos ao Museo de Pontevedra. Neste tivemos o noso primeiro contacto cun petróglifo. Que é un petróglifo? Os petróglifos son diseños simbólicos gravados na rocha. A arte rupestre inclúe pinturas e grabados realizados polos nosos antepasados. No Paleolítico Superior apareceron os primeiros petróglifos. Máis adiante, ao redor de 7.000 ou 9.000 anos, apareceron outros sistemas de escritura como a pictografía e os ideogramas. Mais os petróglifos seguiron sendo comuns en algunhas sociedades, utilizados ata o contacto coa escritura. Hainos en todos os continentes a gas na Antártida. Poucos días despois, na biblioteca do noso colexio, deronnos unha charla de como facer un documental. Así, descubrimos que unha curtametraxe súa durar entre 1 e 15 minutos, unha mediometraxe entre 15 e unha hora, e unha longametraxe máis dunha hora. Xero comentounos que un documental ten que ter tres partes: presentación, non e desenlace. Isto é a estrutura narrativa en tres actos. Un documental basease en algo real, pero incluindo a opinión de distintos personaxes. Tamén aprendimos que a sinopse é un resumo. Aproveitando unha clase de educación física, fomos a ver un petróglifo que se atopa na nosa parroquia de Arbo, que é onde se sitúa o noso centro educativo. Os petróglifos de la sede do Chan, cando os fomos a mirar na clase de educación física, comprobamos que estaban nun moi mal estado. É unha pena que os teñamos tan preto e non nos podamos disfrutar xa que están nun estado terrorífico. O Parque Arqueolóxico de Arte Rupestre de Campo Lameiro é un dos conxuntos máis importantes de arte rupestre ao aire libre. É un espazo para o coñecemento, a participación e a experimentación. Case 22 hectáreas de extensión cun conxunto extraordinario de petróglifos no seu contexto. Grazas a Leo, o noso guía, por abrirnos as portas a este lugar único e irrepetible. Pero o máis desconcertante foi descubrir que este espazo aínda non é patrimonio da humanidade. Os alumnos de primeiro da ESO do Colexio Eduardo Fondal de Cangas queremos que o Parque Arqueolóxico de Arte Rupestre de Campo Lameiro sexa patrimonio da humanidade. Axúdanos a conseguilo. A nosa intención é dar a coñecer e conseguir este recoñecemento. #ParqueCampoLameiro Patrimonio da Humanidade.